A Batea Sentinela surxe como unha iniciativa do proxecto Bateas, que é un proxecto que pretende, por un lado, facer o seguimento das condicións ambientais e do cultivo nas bateas, pero, por outro lado, tamén quere facer chegar esa información ao maior número de persoas posibles, entón disponibilízase moita desa información nun visor público e, ademais, o terceiro obxectivo do proxecto Bateas é fortalecer unha comunicación continua e directa co sector. Entón, temos unha batea cunha serie de sensores que están medindo en tempo real as condicións ambientais na ría e que, ademais, nos está medindo a evolución do cultivo nesa batea, se esas condicións ambientais están sendo favorables ou non ao cultivo. Temos instalada unha liña de CTDs que nos permiten medir a temperatura e a salinidade na auga e temos situados CTDs a diferentes profundidades para saber o que pasa na superficie e no fondo. E despois temos a unha profundidade intermedia un equipo que se chama fluorómetro que está recollendo información sobre a concentración de clorofila, que é un pigmento relacionado coa presencia de fitoplancton, que é o alimento do mexillón. Tamén analizamos a turbidez. Temos, por un lado, a concentración de clorofila, pero, por outro lado, tamén a turbidez que hai na auga que pode afectar a capacidade de filtración do mexillón e interferir coa súa capacidade de alimentación. A información ambiental na batea compleméntase recollendo tamén información meteorolóxica. A batea ten unha estación meteorolóxica que nos está recollendo tamén en tempo real a dirección e velocidade do vento, a temperatura do aire, humidade relativa e a presión atmosférica. Para facer o seguimento da evolución do cultivo, de como está evolucionando ese cultivo de mexillón, na batea monitorízanse 4 cordas. Hai unha corda que monitoriza o crecemento da mexilla, que é a cría do mexillón, e outras 3 que monitorizan o engorde en cordas de mexillón adulto e están en diferentes posicións na batea para darnos unha idea pois, tamén da diferencia espacial dentro da batea. Entón, esas 4 cordas están sendo monitorizadas por unhas células de carga. Esas células de carga transmiten o peso desas cordas en tempo real. Entón, iso danos unha idea do crecemento do mexillón que está na corda, pero tamén nos pode dar unha alerta de que nun momento determinado houbo un desprendemento de mexillón ou houbo un desove de mexillón. Se de repente diminúe fortemente o peso que existía nesa corda, pois podenos estar indicando que houbo un desprendemento ou un desove. Entón, estes datos recóllense e unha boa parte deles son accesibles a través dun visor público. A información que temos aquí recollida é basicamente a información ambiental que está recollendo a Batea Sentinela. A temperatura en superficie e fondo, a salinidade en superficie e fondo e as condicións meteorolóxicas. Temos a velocidade e a dirección do vento, temperatura do aire, etc. Toda a información da meteoroloxía. A final de contas, o obxectivo é que o sector dispoña dunha ferramenta que lle permita, na súa dinámica de traballo para a xestión do cultivo do mexillón, ter unha información fiable e útil que poida apoiar tamén as súas decisións neste día a día da xestión do cultivo.